Nosotros. A noso xente, o meu pobo, os das presas, os de amor. Moita Galicia que moito, moito é todo. Galicia é moito, moita Galicia, pena loito, festa ledicia, chea abondosa de vida. Galicia é moito, moita Galicia, flores, froitos, espiños, espiñas, a natureza é raíña. Galicia é moito e por todo o mar, húmedo ceo e terra chá. Galicia donte doxe e mañá, Galicia eterna, Galicia xa. Galicia é moito, moita Galicia, noutro tempo, nestes días e os que veñan a benvida. Galicia é moito, moita Galicia, arte arroubo de antoloxía, a nosa historia e xeografía. Galicia é moito e lar e fogar, avoa, nai, muller, filla, irmá. Galicia é fecho do mal ollar, Galicia aberta de par en par. Fora meigas, veña fía, turuxo e bruxería, veña cougo, romería, a nosa sabiduría que de ouro é un tesouro, repenicar de todos, canta doce, canta forte, canta moito, canta toro. E cada ansia co seu conto, Galicia é moito. O que sinto, vexo, escoito, Galicia é moito. O cantar duns dos outros, Galicia é moito. Galicia é todo. A noso xente, o meu pobo, Galicia é todo. Os das presas, os de amor. Galicia é todo. Moita Galicia que moito, moito é todo. Galicia é moito, moita Galicia, pena loito, festa ledicia, chea abondosa de vida. Galicia é moito, moita Galicia, flores, froitos, espiños, espiñas, a natureza é raíña. Galicia é moito e por todo o mar, húmedo ceo e terra chá. Galicia donte doxe e mañá, Galicia eterna, Galicia xa. Galicia é moito, moita Galicia, noutro tempo, nestes días e os que veñan a benvida. Galicia é moito. Nosa historia, xeografía. Galicia é moito, e lar e fogar, avoa, nai, muller, filla, irmá. Galicia é fecho do mal ollar, Galicia aberta de par en par. Fora meigas, veña fía, turuxo e bruxería, veña Cougo, romería, a nosa sabiduría que de ouro é un tesouro, repenicar de todos, canta doce, canta forte, canta moito, canta coro. Galicia é moito. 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 E cada anxo co seu conto. Galicia é moito. O que sinto, vexo, escoito. Galicia é moito. O cantar duns dos outros. Galicia é moito. Galicia é todo. A noso xeito, meu pobo. Galicia é todo. Os das presas, os de amodo. Galicia é todo. Moita Galicia que moito, moito é todo. Galicia é moito, moita Galicia, pena loito, festa ledicia, chea abondosa de vida. Galicia é moito, moita Galicia, flores, froitos, espiños, espiñas, a natureza é raíña. Galicia é moito e por todo o mar, cume do ceo e terra chá. Galicia donte doxe e mañá, Galicia eterna, Galicia xa. Galicia é moito, moita Galicia, noutro tempo, nestes días e os que veñan a benvida. Galicia é moito, moita Galicia, arte arroubo de antoloxía, a nosa historia, xeografía. Galicia é moito e lar e fogar, avoa, nai, muller, filla, irmá. Galicia é fecho do mal ollar, Galicia aberta de par en par. Fora meigas, veña fía, turuxo e bruxería, veña Cougo, romería, a nosa sabiduría que de ouro é un tesouro, repenicar de todos, canta doce, canta forte, canta moito, canta coro. Galicia é moito. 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 E cada anxo co seu conto. Galicia é moito. O que sinto, vexo, escoito. Galicia é moito. O cantar duns dos outros. Galicia é moito. Galicia é todo. A noso xeito, meu pobo. Galicia é todo. Os das presas, os de amodo. Galicia é todo. Moita Galicia que moito, moito é todo. Galicia é moito, moita Galicia, pena, loito, festa, ledicia,. Chea abondosa de vida. Galicia é moito, moita Galicia. Flores, froitos, espiños, espiñas. A natureza é raíña. Galicia é moito e por todo o mar, cume do ceo e terra chá. Galicia de onte, de hoxe e mañá. Galicia eterna, Galicia xa. Galicia é moito, moita Galicia. Noutro tempo, nestes días e os que veñan a benvida. Galicia é moito, moita Galicia. Arte arroubo de antoloxía, a nosa historia e xeografía. Galicia é moito e lar e fogar, avoa, nai, muller, filla, irmá. Galicia é fe. Cuando digáis podemos xa cando digades. Moi ben. Bueno, gracias por subir ata este monte tan particular de Vigo. É un dos lugares máis fermosos de onde se pode divisar toda a cidade, a ría de Vigo. Para min é unha honra compartir candidatura coas compañeiras que nos acompañan aquí e espero nos acompañen no Parlamento de Galicia, con Corina Porro, con Marta Fernández Tapias e con Teresa Egerique. Vamos a votar o domingo, eso é o que veño a pedir, que os galegos decidan por Galicia, que os galegos participen no futuro de Galicia e que os galegos non deixen sola a Galicia, porque Galicia sin os galegos non existiría. Esa mensaxe de confianza e de tranquilidade para acudir aos colexios electorais, esa mensaxe de poñer en valor a democracia, que consiste exactamente en decidir, e para decidir hai que participar, e esa mensaxe de que Galicia necesita agora, en tempos de dificultade máis que nunca, a decisión das mulleres e dos homes, dos mozos e mozas de Galicia. Esta legislatura foi unha legislatura onde empezábamos a recuperar o emprego, o crecemento económico, as exportacións, o sector naval, o sector de automoción, donde creamos máis de 44.000 postos de traballo e donde Vigo volveu outra vez a rexurdir en todos os seus sectores, e o indicador máis claro é as exportacións dende Vigo para o mundo. Chegou a pandemia, chegou o COVID, aínda vamos a estar así probablemente un ano e medio, 2 anos, e por tanto necesitamos proseguir no compromiso de Vigo e con Vigo. Estos anos que non foron fáciles porque a maioría deles hubo crise económica, foron anos decisivos para modernizar Vigo e para que Vigo sexa unha das cidades máis seguras de Europa, porque unha cidade que ten un gran servicio sanitario nestos momentos de pandemia é a tarxeta en presentación da súa seguridade. Eu quero agradecer a todos os profesionais do Centro de Saúde de Vigo, a todos os profesionais do Hospital Meixoeiro e do Hospital Álvaro Cunqueiro o servizo que prestaron a esta gran área sanitaria, máis de medio millón de personas. Foron quen de ter uns excelentes resultados durante a pandemia, durante o brote máis potente que nos levou a confinarnos durante semanas nas nosas casas, e eu estou convencido que estamos preparados para seguir facendo fronte todavía a ese virus que está aí, e na mentras non haxa un fármaco definitivo ou unha vacina eficaz, conviviremos con el nos próximos meses e probablemente, lamentablemente tamén, nos próximos anos. Nestos momentos, pois, veño a propoñer un goberno que goberne, un goberno que teña acreditada a súa xestión, un goberno que fora capaz de xestionar a pandemia, un goberno que sexa capaz de crear emprego, porque a sanidade e o emprego son as dúas prioridades. do goberno da comunidade autónoma no caso de obter a confianza mayoritaria dos vigueses, a confianza mayoritaria da Ría de Vigo, a confianza mayoritaria de Galicia. E me poño á súa disposición como me puxen o primeiro día, alá polo mes de marzo do ano 2009, repito coa mesma ilusión, cecais ahora con máis formación, con máis experiencia, e me poño a disposición de Galicia e desta ría a que intento representar no Parlamento dende que fun diputado por primeira vez. Nunca abandonei a ría, sempre intentei representala e para min é unha honra volver outra vez a representar a ría de Vigo e a cidade máis poboada de Galicia. As personas que me acompañan, a alcaldesa Corina Porro, a parlamentaria con experiencia Teresa Gerique e unha das mellores directivas da comunidade autónoma, Marta Fernández Tapias, son personas aprendidas, con coñecemento, con experiencia, acreditadas, e por tanto me sinto moi orgulloso de poder participar con elas nesta lista chea de ilusión. E remato como empecé e veño a pedir o voto, veño a pedir o voto para Galicia, veño a pedir o voto para a victoria de Galicia. Veño a pedir o voto para os mozos e as mozas, para representalos e colleitar un bo futuro para eles, e veño a pedir o voto tamén para os maiores, que para nós son un motivo de satisfacción e un faro no que nos miramos constantemente. Por eso, estamos a disposición, estuvemos durante estes últimos anos e vamos a seguir estando durante os próximos 4 anos. Nos vemos nas urnas o próximo domingo, espero que con participación mayoritaria para que maioritariamente decidamos un goberno mayoritario e cun presidente que teña o respaldo dos seus ciudadanos, dos seus familiares, dos seus parentes, en definitiva, desta familia que se chama Galicia. Galicia é o noso obxectivo e estou convencido que Galicia respostará a ese obxectivo. Seguimos traballando por Galicia e seguiremos construindo ese Vigo que o levamos dentro e ese Vigo polo que le vimos traballando máis que nunca. E para min, concluyo, ter sido presidente da Xunta de Galicia e que esta Xunta de Galicia fora a administración pública que máis investiu en Vigo na historia dos 40 anos de autonomía é xa un balance que por sí solo me satisface. Gustaríame seguir invertindo en Vigo nos próximos 4 anos e a esto vamos a votar o domingo. Espero e desexo que todos podamos participar e estou convencido que ao final Galicia gañará. Moitísimas gracias.